Este fin de visitei dúas das mellores discotecas de Galicia, pinchei cun dos mellores DJs do mundo e regalaronme unha empanada. Benvidos a un fin de con Quique Varela. O venres tocoume facer envíos de camisetas, dime un capricho de ricos e a tarde fun a cine cos meus colegas. Logo puxemos rumbo á discoteca Hermo, onde pinchaba esta noite con Quintino. Comemos un pouco de empanada, vimos a sesión de Quintino e xa nos preparamos para pinchar. 1, 2, 3, Quique! A sesión foi moi ben, a verdade é que en Hermo sempre nos tratan de 10. Logo, obviamente, collemos a empanada. O señor da empanada. E no camiño de volta vimos a Fórmula 1. Acabo de chegar a casa 9:35, O sábado tocou siesta, vin o partido do Depor e... por un día máis. Esta noite tocaba ir a Ramallosa 2000, ao de Balmi Fest. Fomos ao backstage e logo vimos a Alex Martini. A verdade é que sorprendeume moito a sala. E logo xa me tocaba a min. Meus amigos pasando ben. Toma chupete! E xa chegou o final da noite. E por segundo día consecutivo volvemos a casa de día.